Bueno, Carlos, como te encontras antes de nada? Pois moi ben, a verdade é que, bueno, agora estamos empezando a entrenar de novo, pouquiño a pouco. Que tal ese descanso con Saúl aquí polas terras galegas? Pois, bueno, a verdade é que moi ben, fixemos o Camiño de Santiago no, me, no mes de outubro porque era unha promesa que fixéramos e, bueno, agora en principios de novembro empezamos a entrenar pouco a pouco porque xa levamos moito tempo sin facer nada. Quen che iba a dicir a ti isto antes de ir ás Olimpiadas que che iba a pasar todo isto? Bueno, a verdade é que nos o objetivo sempre é facer o mellor posible, pero nunca pensas que vas a gañar unha Olimpiada, que é o maior logro de todo deportista, non? Bueno, este ano pasámoslo bastante mal, os entrenos foron moi duros, e, bueno, a base de sacrificio e moitos anos de empeño, pois conseguímoslo. É a primeira vez que falamos contigo. Que tal a experiencia en China? Que seguro que cho pregunta a todo o mundo. Pois a verdade é que me sorprendeu, as instalacións foron un gran éxito, a organización, o espectáculo, bueno, a verdade é que non pude disfrutar moito do país, porque como competíamos a última semana non pudemos ir a visitar moitas cousas, pero o último día que se acabáramos e todo, fomos a visitar a muralla china, que é o máis típico dali, Sí. e a verdade é que é impresionante. Non houve por aí ninguna juerga despois de ganar a medalla. Nada, nada. De juergas nada porque, bueno, xa che digo que o día seguinte levantábamos moi temprano para España e non se podía tampouco. Que vos dan de comer polo sur? Polo sur de Galicia, para que salan tantas medallas. Pois a verdade, no sur non sei, pero no meu pobo son como digo sempre, son os mesilóns os que dan os resultados. Que relación, como está a relación con Saúl? Xa que era o ano que primeiro así que non tuvestedes tempo casi nin para entrenar xuntos, ahora vai mellor, estades cada vez máis unidos, non? Despois desa medalla. Home, bueno, eu xa o coñecí antes de entrenar xuntos, levamos moitos anos no equipo nacional, eu remando nunha distancia diferente á miña, pero bueno, este ano montamos xuntos e moi ben, a verdade, e agora moito mellor aínda. Aos dous, cando vos dan unha nova distinción, como quedades? Porque vos están dando distinción por todos os lados, e máis entrevistas, non vos descolocan un pouco? No, bueno, agora temos que aproveitar porque, bueno, mentre se nos recoñeza, a vida dun piragüista, como xa sabedes, é un deporte minoritario isto esquécese moi rápido. Bueno, mentras podamos estar aí os premios que son o traballo, o esforzo, bueno, que se vean recompensados, pois é unha satisfacción para nós. Falando dos deportes de minoritarios, dá de comer o piragüismo? Costa que dé de comer. Home, dar de comer dá, pero non dá para facerte millonario, tampouco. Non nos podemos queixar, pero, bueno, comparado co fútbol e iso, sí. Non podo descansar máis. Quedache pouco tempo libre ahora para disfrutar, bueno, das vacacións, que ahora a maioría toma vacacións, pero nos deportes minoritarios non se suele coller moitas vacacións. Claro, que podes comer o turrón e iso, non te podes descoidar nada. Como vives ahora, como viviu o teu povo a medalla? Pois con moitísima satisfacción e moito orgullo. Todos apoiando. Nunha charla que fixemos en Santiago de Compostela fai 15 días, trouxemos a, bueno, unha persona que seguro que coñeces, como pode ser Ezequiel Mosquera, e, bueno, falamos dos deportes minoritarios, e preguntamos como estaba ahora o tema do ciclismo. Como está a canteira do piragüismo ahora? A verdade é que, bueno, hai moita canteira, está traballando moito e pouco a pouco, pois saldrán os resultados, porque se traballas aí, ten que sair algo. Cales son os próximos obxectivos, Carlos? Pois os próximos obxectivos son o Campeonato do Mundo, o Campeonato de Europa e os Xogos do Mediterráneo. Que aspiracións tedes en todos os campeonatos que vos tocan agora? Pois agora xa
xa que somos campeóns olímpicos, pois conseguir estar no máis alto. E como estades pola Policía Nacional, tanto ti, Saúl? A verdade é que moi ben, danos moitas facilidades e temos que agradecerlo. Unha distinción como a que levaste da Policía Nacional tamén vos sube bastante o ánimo. Sí, claro, que che recoñezan o teu traballo tamén na policía, pois é un orgullo, e para eles tamén, claro. Pois nada, Carlos, felicitarche o próspero ano que entra e gracias por atendernos. Era para poñer unha entrevista pequeno para recordar así os mellores deportistas. Vale. Pois moitas gracias por falar contigo, Carlos. Veña, un saúdo. Hasta logo.